baleira totalmente. Imaxes como esta de cadeiras e clases baleiras serán a tónica na maioría de colexios e institutos da zona. Aínda que a de hoxe era unha opción voluntaria a tomar polos propios pais, xa que a suspensión da actividade docente será efectiva a partir do vindeiro luns e durante 15 días, a verdade é que a ampla maioría do alumnado, tanto de infantil como de primaria e secundaria, non asistiu xa esta mañá a clase, atendendo así a chamada das distintas administracións, dentro da toma de medidas para tratar de frear o avance do coronavirus. Moitísimos, e a maioría dos pais, eu creo que con bo criterio xa non mandaron os rapaces e rapazas ao instituto. Hai moi pouco alumnado, como podedes ver, polo centro. Pero non creo que máis dun 15-20% estean agora mesmo nas aulas, Non creo que máis deso. Para a maioría do profesorado este parón, como mínimo de 2 semanas, vai afectar a dinámica do curso. Aínda así fan unha chamada ás familias para que colaboren na medida do posible e os rapaces fagan o traballo na casa, que lle será enviado telematicamente dende os centros. A ver, hai unhas instruccións que nos din que telematicamente mandemos traballo aos rapaces. Ata primeiro de bacharelato incluído serían máis ben actividades de repaso. Este centro, como en primeiro e segundo de ESO, ten Edisgal, pois mediante Edisgal ten aula virtual tamén, senón tamén mediante a páxina web. A través desas 3 canles, o profesorado pouco a pouco, tampouco hoxe, porque que non nos deu tempo a todo, pero imos artellar eses 3 medios para mandarlles traballo. E logo os de segundo de bacharelato, ademais da aula virtual, mesmo algúns profesores fixemos grupos de correo electrónico, porque en segundo de bacharelato as medidas é que non só son actividades de repaso, senón que hai que continuar coa materia. Así que moitos pais, ante a suspensión das clases nos colexios, institutos e garderías, tiveron que buscar hoxe alternativas. Os que puideron, traballo dende a casa, e os que non, deixalos cos seus avós. Unha medida esta última pouco aconsellable, ao tratarse precisamente dun dos grupos máis vulnerables.